A cultura é unha ferramenta poderosa contra o machismo. De como empregala, falarase no 5º Congreso Xéneros, Museos, Arte e Educación, que organiza a Deputación a través da Rede Museística. E isto non é unha acción individual que se faga dende a Deputación de Lugo, xa que dende o Goberno intentamos promover durante os 365 días do ano a igualdade de xéneros, os espazos de diálogo e de cohesión social, porque somos conscientes da necesidade que hai hoxendía de amosar a diversidade. O Congreso desenvolverase durante tres días, do 15 ao 17 de marzo, nos 4 museos provinciais. Para participar nel virán á provincia 25 ponentes de primeiro nivel, especialistas en museoloxía, en arte e socioloxía de todo o Estado e o director do Consello Internacional de Museos, ICOM, que apoia o encontro. Vanse abordar, entre outros temas, o papel da arte na sensibilización contra a violencia e como ferramenta social, os espazos de poder na arte e tamén haberá relatorios dos proxectos Guerrilla de Palabras e Nosoutras en Rede. O 15 pola mañá, as sesións serán no Museo Provincial e pola tarde no Pazo de Tor. A xornada do 16 será no Museo do Mar. E a derradeira xornada terá lugar no Museo de San Paio de Narla. A participación no Congreso é de balde, só hai que inscribirse na web da Rede Museística Provincial. O prazo ábrese o día 26 e hai 50 prazas.